Este mes de agosto os trens turísticos da Xunta percorrerán en distintas datas as rutas dos Faros, Monterrei, Rías Baixas, Valdeorras, Ribeira Sacra Sil, Ribeira Sacra Miño e as Mariñas. A boa acollida un ano máis deste produto turístico fai que moitos teñan que colgar xa o cartel de cheo. 4 das 7 rutas con viaxes este mes xa non teñen dispoñibilidade, pero aínda quedan prazas nas outras 3. Estas son as de Monterrei, Valdeorras e as Mariñas. Así, para aquelas persoas que queran gozar en agosto desta proposta turística, hai de momento billetes á venda para a ruta de Monterrei, con saída o día 16, a das Mariñas para o 23 e para o tren do día 30 que fai a ruta de Valdeorras. Os 4 trayectos que xa esgotaron as súas prazas pertencen ás rutas dos Faros, das Rías Baixas, a da Ribeira Sacra polo río Sil e tamén o traxecto polo Miño. En setembro aínda queda espazo nos trens dos Pazos e da Ribeira Sacra polo Miño, con saída o día 20 para o de Valdeorras que sae o 27. Pola contra xa non quedan prazas para a ruta dos Faros do 6 de setembro. Finalmente, hai disponibilidade para o último dos traxectos que percorrerá a ruta dos Queixos o día 4 de outubro. No que vai de campaña, 2 das rutas venderon o 100% de billetes, a das Rías Baixas e da Ribeira Sacra polo Sil. Todo apunta que do Miño tamén pechará cun 100% de ocupación, posto que a falta de viaxe do 20 de setembro ten o 97,3 xa vendido. A ruta dos Faros tuvo un 98,4 de adhesión e a do Ribeiro un 96,2. En total, das 2.530 prazas ofertadas, ocupáronse xa 2.075, que se traducen no 80% do total. Esta iniciativa está desenvolta por Turismo de Galicia en colaboración con Renfe e o Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, o INORDE, dependente da Deputación de Ourense. Ofrece un paquete turístico único que combina viaxe en tren coa visita a algúns dos emprazamentos senlleiros do patrimonio arquitectónico, cultural e natural.